Ilustradores, escritores, críticos e editores de todo o mundo participan en Santiago nun congreso que explora as posibilidades da ilustración como canle para a diversidade e o pluralismo. Algúns dos ilustradores máis recoñecidos expoñen ao mesmo tempo a súa obra na Universidade de Santiago, unha mostra que será o xerme do Museo Internacional da Ilustración. A través dos debuxos destes 11 artistas coñecemos como se ilustran os libros en diferentes partes do mundo, de Suráfrica a Brasil. A capacidade de comunicar da imaxe converte as ilustracións nunha linguaxe universal e, por tanto, canle ideal para transmitir o pluralismo cultural. A imaxe é algo que te entra polos ollos e recibes algo, un tipo de emoción ou algún tipo de idea que te queren transmitir. Penso que eso axuda moito, independentemente do país ou a cultura que teñas. Carma Soler representa a marxinación e os dramas que sofren os máis pequenos, temas tan pouco habituais na literatura infantil como a morte da nai. A súa historia persoal, orfa ela mesma ou o uso da lingua propia, no seu caso o catalán, explican a súa obra. Es lo que aquí se está tratando, ¿no?, de las minorías o de las diversidades, que a veces no son tampoco tan pequeñas estas minorías, ¿no?, pero que en cambio tienen un peligro de desaparecer. Neste congreso os ilustradores analizan tamén os retos aos que se enfrontan nunha cultura cada vez máis audiovisual e con menos axudas públicas. Para os ilustradores españois o futuro pasa por internacionalizarse. Aquí ponse como exemplo o Foro de Ilustradores formado por 500 artistas argentinos que se uniron durante a crise dese país latinoamericano. Por ejemplo, la crisis del 2001 fue un momento de gran crecimiento nuestro y se nos ocurrieron muchísimas acciones independientes, te diría, ¿no?, autónomas. Y también muchas acciones de conectarnos con el mundo, porque dentro de Argentina había poco trabajo y poca movida. O encontro, organizado no marco do Programa Europeo Campus Cultura, prevé a creación do primeiro Museo Internacional da Ilustración en Europa. Terá sede en Santiago e os artistas cederán as obras que expoñen estes días no Pazo de Fonseca para dotalo de fondos.